Poesia, tres voloretes. A volta do regueiro, son unhas ventas, levo que raseño tres voloretes. Unha branca e unha azul, e unha amarela. Compañeiras e amigas, son dorcelas. Na volta do regueiro, sobre unhas ventas, levo ante vaxeño tres borboletas, unha branca, unha azul e outra amarela. Compañeras, amigas, todas elas.